E a charla desta mañá dará San Fernández Carrera. San Fernández é mestre e escritor, desenvolveu todo o seu traballo docente no CPI Alcalde Xosé Pichel de Coristanco e actualmente preside o Instituto de Estudios Bergantiñáns e forma parte da directiva do Seminario de Estudos Comarcais da Costa da Morte. Como ensinante participou en movementos de renovación pedagóxica e impartiu cursos e xornadas de formación de profesorado no eido das materias de lingua galega e ciencias sociais. Publicou varios libros de texto sobre esas áreas dirixidos aos alumnos de primaria e secundaria. Como investigador e divulgador sobre a comarca de Bergantiños e a Costa da Morte, leva publicados libros, cadernos e folletos de rutas, artigos en xornais e en revistas. Entre as súas publicacións destacan os libros Ramón Camaño, Historia viva da Costa da Morte, e José Vidal, Unha vida dedicada á fotografía, publicado pola Diputación Provincial da Coruña no ano 2019. Podemos comezar? Sí, para él é posible. De folletos e preguntando, e, bueno, despois acabouse formando tamén, non? E entón vamos facer un percorrido polas vidas e tamén unha selección da obra, non? Hai uns precursores na Costa da Morte, outros fotógrafos anteriores que foron abrindo camiño cara a comenzos do século XX, Manuel Romero, Plácido Vidal, que era precisamente o pai de José Vidal e o que ensinou o fillo a fotografía, e Gervasio Varela, que era de Carballo, non? Aquí temos de Manuel Romero, non sei se Víctor o coñece ou ten algunha información ou se hai algunha fotografía del. Eu non teño ninguna foto deste fotógrafo, gracias ao historiador Luís Lamela, que aportou algúns datos sobre el. Este era de Fisterra, instalouse, casouse en Corcubión, e cara ao 1896 xa temos a presencia del en Corcubión, posiblemente facendo fotos, non? É dicir, a finais do século XIX. Este creo que é unha foto del, e despois, aparte de ser fotógrafo, tamén político, foi alcalde de Corcubión, era unha persona tamén activa, foi o primeiro que convocou unha asamblea para construir a ponte do Ézaro do Pindo no ano 31, e instalouse en Corcubión, primeiro porque estaba ali casado, despois foise para Cee, porque era unha vila con máis actividade, e volveu para Corcubión a desenvolver a súa vida, non? Despois acaba en Madrid, represaliado cando foi da guerra, e acaba en Madrid pois cunha filla que era mestra. E o caso de Plácido Vidal Díaz, que o pai precisamente de José Vidal era fillo dun rico comerciante de Laxe, que era unha familia numerosa de 10 irmáns. Ele é abogado, estudia abogacía en Santiago, e acaba a carreira, vense para Laxe, porque morre o pai con pouca idade, cedo, e entonces, a parte de atender o negocio do pai, pois el exerce a abogacía, pero ten como, digamos, dúas actividades que lle encantan, non? Un é recorrer o territorio e descubrir minas, acompañado dun inglés, descubre varias minas en todo o que é o territorio da comarca de Bergantiños, a zona da Costa da Morte, pero tamén ten pasión pola fotografía. A raíz de que Villar da Coruña lle regala unha cámara, pois empeza a facer fotos. É tamén unha persona que lle gusta viaxa por Europa, e aprende ben aprende ben as técnicas de fotografía, e empeza a facer fotografías destas viaxes que fai. No 1916 pois ten fotos de París, de Hamburgo,
de Milán, que son moi interesantes, non? E é o que vai ensinarlle o oficio ao seu fillo. Aquí o vemos, tuvo tamén unha familia numerosa, eran 9 irmáns, 8 homes e unha muller, e levos pois polo campo, porque ele interesaballe moito conocer o territorio, e salen coas cámaras por ali, por cerca de Laxe, e sacando fotos, non? Vémolo aquí nun monte de Cabana, no Niño do Corvo, aí con o seu criado, e subía así a distintos miradoiros que había para fotografar e tamén para coñecer, non? E despois temos o caso de Gervasio Varela. Gervasio Varela é un membro dunha familia de fotógrafos de Carballo, que se instala en Carballo, a máis de imprenta. No centro de Carballo, pon a súa... Me quedan sin voz. Vou tomar un pouquinho, perdón, instala a súa tenda de fotografía e imprenta, dicíamos, no centro de Carballo, e empeza a facer fotografía tamén do que é a propia vila, dos arredores, fai postais, e ao mesmo tempo tamén edita algúns xornais locais, non? Temos aquí unha foto do ano, supón aí, 1913, do Entroido, daquel momento, ou esta, por exemplo, dos baños antigos de Carballo, o balneario antigo, os baños vellos de Carballo, non? E, bueno, vamos comezar xa cos dous fotógrafos dos que imos a falar, dous fotógrafos que eu creo que conservan dos mellores arquivos de Galicia en este momento. Vidal ten un arquivo que estuvo 20 anos pois un pouco abandonado, pero despois foi cedido ao Concello. Hoxe, neste momento, está ben conservado e conserva unhas 65.000 fotos digitalizadas. Non está estudiado o arquivo, pero sí que, digamos, está en moi boas condicións de conservación. Vedes aí, el nace co século, en 1900, e morre en 1988. Dicíamos que era fillo de Plácido Vidal, unha familia de 9 irmáns, que eran, despois veremos, aí a familia completa, e aquí témolo de pequeno, cando tiña uns 8 anos, comeza a ir á escola local, a facer os primeiros estudos, e non temos constancia de que despois dos estudios primarios fixera o bacharelato, outros estudios, non? Pero el, de todos os irmáns, é o único que se interesa pola fotografía. E entonces, aos 14 anos, empeza xa a aprender co seu pai e empeza a tirar as primeiras fotografías e vai ser un gran fotógrafo. Temos aquí, por exemplo, Bese, que era unha persona que, bueno, de boa aprendizaxe, bo alumno, e que teña moi boa letra. Este é un caderno que se conserva da súa ortografía, non? E aquí ves, era fillo, dicíamos que Plácido Vidal era da pequena burguesía comercial de Laxe, pero ao mesmo tempo tamén tiñan terras. O pai descubriu varias minas e tiña tamén os seus dereitos, despois vendíos. Era unha familia importante de Laxe, non? Por lo tanto, tiña posibilidades económicas, como se pode ver aquí nestas fotos. Pasou unha infancia boa, feliz, disfrutando do medio,
e xunto cos seus irmáns e vese que teñen moitas fotografías, sobre todo na praia, na época de verano. E aquí vemos a familia, todos os irmáns, menos un, falta un irmán, José é ese que ten esas cadeas con chaleco, vese xa, polo vestimenta, vemos que é unha familia importante, destacada xa, a presencia de todos eles, e a única irmán, que era Rosalía, a única muller. Que pasa? Que o resto dos irmáns, a maior parte emigraron a Argentina por varios motivos, algún tamén, bueno, por buscar unha vida individual, autónoma, pero sobre todo por escapar do servicio militar. Estamos en tempos no que ir ao servicio militar era moi arriscado. Debido á guerra de África, pois o máis seguro é que tuveras que ir ao norte de África ali a loitar. E de todos, había xente que se libraban, algúns irmáns librounos o pai por pagando, pero outros, se emigrabas, pois podías evitar ir a mili, non? O único que foi, precisamente, foi José, non? E dinos nunha carta o pai que estaba moi preocupado porque lle tocou Ceuta e era un lugar conflictivo. Ali bota 2 anos e algo, e cando ven, con 24 anos, instálase en Laxe, e o seu pai, como era desta familia, bueno, de influencia a nivel político, era republicano, e tamén tiña un tío que tamén tiña, pois, influencia tamén médico, e tiña poder local. O que fan é buscarlle un traballo no Concello de auxiliar de secretaría. Entonces, vai combinando o traballo daquela foto. A fotografía non daba para vivir, entonces, pois, el vai combinando este traballo que ten no Concello coa foto, non? Sacando fotos, sobre todo de foto de pasaporte, fotos, bueno, e tamén ao mesmo tempo, pois, practicando fotos panorámicas. Recorría neste momento, estaba moi de moda recorrer, facer postais das vilas, entonces o que subían era, pois, lugares estratégicos para poder sacar vistas panorámicas, e despois estas fotos o que facían era envialas á migración para que tuveran, bueno, pois, un recordo de onde procedían da súa vila, non? Aquí está xa coa moza. El coñece unha moza que era de Laxe, dunha familia humilde. Os seus pais non lle aceptaban, porque o pai da moza pois fora carpinteiro de Ribeira, despois alistouse no exército, foi á guerra de Cuba, e despois foi carabineiro e a Garda Civil. E entonces, o que fai, pois, bueno, pois continúa con esta moza, e acabase casando con ela, pero de maneira secreta, sin que consentimento da familia, non? De feito, cásase nunha parroquia de Carballo, en Aldemunde, que é unha parroquia da montaña, e seguramente sin acompañamento familiar. Aquí vese a influencia naquele momento, que era o momento da República, no ano 31, a influencia que tiña esta familia con políticos republicanos da Coruña. Vemos, entonces, debido a esta influencia que tiña o pai e que tiña este tío, pois eles consíguenlle un posto de carteiro en Laxe, non? Ademais, xa primeiro empezou de maneira, digamos, provisional, e acaba xa concedéndolle a praza. Aí vedes o político que era o seu defensor, que era Gerardo Abad Conde, que foi alcalde da Coruña, un político importante, foi tamén ministro, e é o que lle consigue esta praza, non? Pero tamén se ve a influencia da política do momento, por exemplo, do propio José, con políticos como, por exemplo, José Miñones, un político de Corcubión con moito futuro político. Tuvo mala sorte de que despois houve a guerra e foi fusilado, pero era abogado, empresario,
bueno, montou unha central hidroeléctrica que despois sería a que colleron os franquistas en Fenosa, non? Sería o anterior a Fenosa. E xa se ve aquí que encárgalle de, bueno, pois de facer unha xestora, era para ele importante constituir unha xestora en Laxe, non? Unha xestora republicana do partido naquele momento era Unión Republicana. Pero ven a Guerra Civil e entonces chega a Guerra Civil e este militar, que aparece aí tamén no escrito, era un socio do pai del, Víctor Landesa, era un militar socio do pai de José Vidal na mina de Caolín de Laxe. Pois é o que lle mando o escrito, que firmo o escrito, precisamente destituindo de carteiro, porque el tiña outro que enchufar, que meter nese posto e, polo tanto, apártano do seu traballo. El recurre moito intensamente, xa o día seguinte, insiste, porque tiña bastante influencia e era bastante coñecido, e entonces vai poñendo recursos continuos e ao final acaban lle dando non esta praza, outra, pero bueno, pasa 10 anos xa en malas condicións, agora empeza a ter familia, xa a primeira filla no ano 1929, despois ten outro fillo no 33, e entonces pois son os anos que pasa, digamos, con máis dificultades económicas. Pero danlle, entonces, no 1946, 10 anos despois de quitarlle a praza, concédenlle a praza de carteiro en Corme, na vila de Corme. A parte leva toda o que é Corme e a parroquia toda, Corme Aldea, Corme Porto, pero ali instala o seu estudio nunha casa na Rúa das Hortas e empeza a facer publicidade da súa fotografía, do seu traballo, e ten posibilidades, boas posibilidades en Corme, porque Corme era unha vila con moita actividade económica, tiña moitos barcos de cabotaxe, de transporte, e entonces había diñeiro. Entonces ali vai facer, bueno, pois son os anos onde ten máis actividade no seu traballo, non? Non solamente colla área de Corme, estes fotógrafos apenas teñen estudios, sabedes que fundamentalmente o que facían a foto era foto recorrendo as vilas, recorrendo as feiras, as festas, que era un momento esencial para quitar a foto. Aquí vémolo na feira de Ponteceso de Trave, que era unha feira que xa tiña un posto fixo, tiña tamén un sitio na feira de Baio, e recorreu neste momento, mentre estuve en Corme, pois as vilas de alrededor, de Corme, de Malpica, Ponteceso, e xa o vemos aquí xa de maior, xubilado, coa súa dona, a súa muller, Ramona Eiroa, que a partir do último fillo que tuvo no 1941, Plácido, pois quedou un pouco debilitada e está enfermiza, non? E vemos aí a filla, que está aquí á dereita, a máis o fillo, José María, que se chamaba como a él, e o outro fillo, Plácido, cando foi da guerra, como había poucas posibilidades, criouse con uns tíos e coa avó, non? E aí as dúas netas. E finalmente, xa viudo, el seguía, cando se xubila, volve outra vez para a súa vila natal, para Laxe, e desde ali, pois, el seguía indo a feira de Baio, pois era para el algo habitual e que lle encantaba, pois, ir á feira, tiña moitos coñecidos, e aquí está cunha nora, non? Bueno, o outro fotógrafo, do que imos a falar, é Ramón Camaño. Digamos que son dous fotógrafos paralelos,
cunha personalidade distinta. Vidal é moito máis profesional e céntrase sobre todo na fotografía profesional. Sin embargo, Caamaño tamén fai fotografía profesional por obligación, porque ten que comer, é o único recurso que ten, pero el realmente gustalle moito tamén a fotografía artística ou a fotografía de sacar todo o que ve, e ademais ten unha personalidade, pois é moi festeiro, moi alegre, gustalle o teatro, gustalle o cine, entón é con moitas máis inquedanzas do que era Vidal, non? Caamaño, se vedes, cunha elegancia, sempre, os fotógrafos normalmente sempre eran personas elegantes e que escapaban dun mundo do traballo que era duro, traballar de mariñeiro, labrego ou que fora, e era unha profesión que te permitía pois vivir de outra maneira, non? E Caamaño, eu penso que así o quere, non? El e a familia tamén. Nace no 1908, 8 anos despois de Vidal, e morre no 2007, ten unha vida lonxeva, non? Aquí o vemos, Caamaño encanta a familia moi distinto, porque é fillo único, e está aí coa súa nai, nace en Muxía. O seu pai, a nai era patroa das palilleiras. Que quer dicir isto? Pois que lle dáballe as palilleiras o fío e despois compráballe o encaixe feito e exportábano a Sudamérica. O home, o pai de Caamaño, estaba en Cuba e era o representante para vender ali, porque había moita demanda nese momento de encaixe daqui da zona, sobre todo, e en Muxía había moitos exportadores de encaixe. Xa ve que estaba moi mimado, moi cuidado e moi protegido. Vai á escola tamén local, cos seus compañeiros, ali en Muxía, fai estes estudios primarios. Era un alumno espabilado, moi espelido. De feito, contanos, eu a Vidal non o coñecín persoalmente, coñecín máis tarde a obra e tal, pero con Caamaño sí que coñecíno moito, porque tuvo moitas entrevistas, pasei moitas horas e moitos días con el. Por lo tanto, toda a información de Caamaño é unha información directa das entrevistas que lle fixo, non? E aquí o vemos, ali na parte de atrás. E xa digo, estaba na escola diante, porque nas escolas diantes os alumnos aventaxados pois axudaban o mestre ou a mestra con aqueles rapaces a ler, que teña máis dificultades, non? Pero xa vemos aquí a elegancia del, a postura, a maneira. Aquí ten 16 anos, e esta foto é precisamente, antes falaba Víctor aquí de Ruth Matilde Anderson, pois esta fotógrafo que recorre Galicia, España tamén, no ano 24, ven a Muxía, instala os seus aparellos na Ribeira para sacar foto do que é unha foto da vila, e Caamaño, que era moi curioso, acércase a ela e entonces empeza a entablar unha conversación. Ela iba acompañada co pai, e dille que quería ir a unha casa onde tiñan puntilla para mercar e para ver. Entón, o normal, perdón, Caamaño xa viu, inmediatamente xa lle di, no, pois a miña casa, claro. A súa nai era exportadora, tiña exposición de puntilla, e levou na súa casa, e Ruth Matilde o que lle fai é quitarlle esta magnífica foto, non? Digo que as fotos de Caamaño eu non as teño digitalizadas, a pesar de que editei un libro sobre el, pero, bueno, entonces son fotos de pouca calidad que quitei con un móvil do libro, non? Por eso non se ven con moita claridade. Pido perdón por esta falta de calidade, non? Caamaño, no momento que ten está en contacto con Ruth Matilde Anderson, xa lle ven á cabeza que o que quería era ser fotógrafo. Entonces tiña un peto, abre o peto, rómpeo, e o primeiro que fai é pedir unha cámara a Coruña por un transportista de Muxía, e trae a cámara e empeza a sacar fotos, claro, sin idea ninguna de fotografía.
Entonces, bueno, pues as fotografías, abría a cámara, ao primeiro pensando que xa salía fotografía dentro da cámara, e, bueno, así, pois perdeu como 5 ou 6 carretes, e que aproveitou, non sei se foron 4 ou 5 fotos, de que sacaba dali de Muxía, de algún mariñeiro e tal, e mandabas a revelar a Coruña a Villar, non, por este transportista. E eso foi como aprendeu, pedía folletos de marcas e iba, pois, lendo e aprendendo e a conta de ir sacando fotos así. Pero ele era un entusiasta, sobre todo, de todas as novidades que había, tecnolóxicas, todo o que viña estaba sempre pendente delas, non? E monta a súa cámara, vémolo aquí con 17 anos, pois xa ao lado da igrexa, quitando fotos, que a primeira cámara que tuvo, unha Kodak, e entonces así vaise formando e aprendendo o oficio. A nai, pois, bueno, primeiro é unha especie de xogo de afición, pero a medida que a nai o ve, pois despois di, bueno, pois hai que aprender ben o oficio. Vémolo aquí nunha foto ao lado da Pedra dos Cadrís e vedes a elegancia que tiña unha persona, estamos falando dos anos 20, a elegancia que tiña este home. Xa o vemos, parece un artista, que eu creo que el, se fora hoxe, sería actor, seguramente. E aquí está coa familia, o pai xa non está, porque está fora, estaba en Cuba, con un tío que estaba en México, que era este que está aí, Romualdo, que casou con esa señora aí que está toda predisposta aí no medio, e que era unha mexicana rica, e que foi precisamente o seu tío o que donou os cartos para poñer as torres da ermita do Santuario da Barca. Aí vémolo a nai, esta de baixo da dereita, e cunhas tías e o resto da familia, non? E aquí, pero Caamaño non se interesaba solamente pola fotografía, el tamén estaba moi interesado polo cine, que hasta ali no territorio, hai que pensar, a Costa da Morte era un lugar arredado, non paso tren, que era un pouco que levaba o progreso, apenas o transporte moi malo, e estaba moi afastado do que eran as cidades. Pero Caamaño tiña esas inquedanzas e pediu no ano 27 unha cámara de cine e entonces dedícase a ir polas aldeas con un mestre acompañado deste mestre para levar os aparellos a recorrer as vilas da Costa da Morte. E levaba o cine, pois poñía o cine en galpóns, en tabernas, en locales onde deixara. É curioso porque ás veces para transportar os materiais levaban un burro, e aquí o vemos pasando o burro nunha gamela, non? Temos aquí a publicidade que facía no ano 31 das películas que tiña 4 ou 5 películas que comprara, iba algunha cambiando, e era cine mudo, e Caamaño, el era o que lle daba voz aos personaxes, non? Pero vendo a nai que a fotografía se convertía xa nunha profesión, a nai non quería por nada que fora o seu fillo ao mar e, polo tanto, unhas posibilidades. Primeiro pensou en carpintería, ser carpinteiro, pero non lle debía gustar tamén moito o traballo manual, ou un electricista, pero finalmente pois o que fixo foi precisamente coller fotografía. Entonces a nai dice, bueno, pois hai que aprender ben o oficio, e mando a Santiago, a Casado, a aprender ali a profesión, e bota ali 3 invernos, no ano 29, 30, 31, aprendendo pois a retocar, aprendendo para revelar ben, e, bueno, pois a perfeccionar o oficio, non? Xa vedes que el presumía, gustaballe presumir de todos os aparatos que tiña, e o que fai pois é mostrar, ten moitas fotografías deste tipo, mostrando todo calquera novidade que lle chegaba e mostrando todo o seu equipo. Aquí
era dos poucos fotógrafos que sabedes que os fotógrafos poucas veces salen as fotos, porque son eles os que a tiran, e daquela menos, pero Caamaño ten moitísimas fotos, encantábelle salir nas fotos, xa buscaría a maneira de que alguén disparara, pero el que estuvera na fotografía. E en posicións de, bueno, como vemos aquí, distintas, e sempre hasta que era moi maior, sempre unha posición perfecta no centro da foto e que destacara, non? E, bueno, ele aquí coa súa moza, que sería a súa muller, nunha reportaxe que fai do Castro de Baroña, vais a Porto do Son e ali coñece o que sería a súa moza. Entón fai unha reportaxe do pobo, por iso hai moitas imaxes do Porto de Son, e namórase de Teresa Louro, esta moza, e despois, bueno, deciden casarse, pero claro, está pendiente de que o chamaran para ir ao frente, non o daban chamado e casou antes, no ano 37, pero o ano seguinte vai no último reemplazo e tense que incorporar. Entón ele incorpórase ao frente de Aragón, en Teruel, e levou a súa cámara, unha cámara pequena que tiña unha Vespocket, que lle tiña moito cariño, e sacaba fotos ali da xente, bueno, que querían mandar fotos a casa, cobráballe algo por o traballo, e incluso fui denunciado porque había un cabo que tamén facía este traballo, entonces dicía que utilizaba, porque Caamaño estuvo na sección de fotografía para revelar fotos do frente, pero ele demostrou que todos os materiais que enviaban, pois os produtos tiña o correo de que lle enviaran por correo e, por lo tanto, non poderon castigalo, non? Aquí está no frente, e estuvo hasta que rematou a guerra. Vense para Muxía, para a casa da nai, xa casado, xa con unha filla, e ali vota hasta o ano 44. Despois, como empezaron a vir outros fillos, tuvo 6 fillos, unha filla que lle morreu de pequena, quedaron 3 mulleres e 2 homes, e tense que instalárense xa de maneira profesional. Entón, ali montou un estudio, porque son os anos, a partir entre os anos 40 e pico e 50 e algo, pois tense que dedicar a sacar todos os cartos que pode para sacar a familia adiante, que era o único recurso que tiña. E era o que el menos lle gustaba, pero non tiña outro remedio. Esta é a parte, digamos, menos artística e máis profesional de Caamaño. Aquí está, no ano 57, merca unha casa en Corcubión, por eso se instala en Corcubión, e aquí aparece coa familia, 3 fillas, aquel non é un fillo, debe ser un xenro, e algúns netos xa, no ano 60. Pero Caamaño o que lle encantaba era andar pola rúa, falar coa xente, era unha persona moi sociable, e entonces mostrar as súas fotografías así en público. Aí estamos en Muxía, rodeado de rapaces, de xente que lle viña a falar, e mostrando as postais e fotos, e sacando fotos ao mesmo tempo que lle pediran, non? E se dicía que era unha persona moi sociable, tamén gustáballe moito o teatro, e entonces participaba, nunca deixou de asistir e de ir ao seu pobo natal, a Muxía, e incluso é presidente das festas, e para recaudar cartos, pois o que facían era pequenas obras, representacións de teatro, para, xa digo, recaudar cartos para a comisión, non? Aquí xa coa familia, el ten algúns fillos que emigran, e entonces marcha fai viaxes por Europa. Aquí está en Suiza, que se casaba unha das fillas, Carmen María, que está aí na foto, e entonces aproveita tamén para recorrer distintos povos de Suiza, non? Tamén vai a París, está en Francia, porque un fillo tamén se casou ali, e el sempre acompañado da súa cámara, como se vía na anterior foto,
sacando fotos de todo o que vía, non? E aquí, xa máis maior, pois recibe moitas homenaxes, encantáballe salir nos medios de comunicación, facer entrevistas na radio, salir na prensa, salir na televisión. Aquí vémolo con Manuel Ferrol nun programa de televisión, Fe de Vida. Era unha persona que lle gustaba moito proxectar a súa figura e a súa obra. Por iso é dos fotógrafos galegos máis coñecidos en ese aspecto. Estaban falando de fotógrafos rurais, de fora das cidades, non? Aquí tamén recibiu moitas homenaxes, a súa obra recorreu moitos lugares, expúxose en Vigo, na Coruña, en Carballo, toda a zona da Costa da Morte, en Ourense. Aquí está xa de maior con un fillo de Vidal. Era moi, xa dicíamos que tiña moita relación, era moita amizade, e este José María, un fillo de Vidal, que o visitaba en Corcubión. Escribimos unha carta. Camaño encantáballe comunicarse. Se hoxe estaría todo o día nas redes sociais, se fora de hoxe. Gustáballe moito escribir. Levaba conta de todas as cartas que escribía. Cada día recibía como mínimo 3 ou 4 cartas. Iba todos os días ao correo a ver se sempre tiña cartas durante todo o ano, pero cantidade, e ten centos, por non dicir miles de cartas guardadas. Eu conservo bastantes cartas del. Tiña unha letra moi aceptable, escribía con moita soltura, e aquí é unha carta que lle envía precisamente a Vidal, que lle manda uns produtos e que lle explica unhas cousas como ten que mesturalos para facer sepia, de color sepia, as fotos, non? E xa esta foto, xa con 90 anos, ele encantáballe estar, xa dicíamos, na rúa, pero sobre todo na barca, nas pedras da barca. Era un namorado do que era o santuario e de todo o entorno, e encantáballe, por exemplo, as postas de sol. Ele dicía que as mellores postas de sol eran en outubro, nunca marchaba hasta que se poñía o sol e lle sacaba unha fotografía, pero ao mesmo tempo falaba con xente que viñan de distintos puntos e carteábase con eles, porque enseguida a mellor sacaba unha foto, despois mandaba a foto, e tiña esa relación con moitísima xente. Expoñía a súa obra. Aquí tamén editou un libro, unha guía de Muxía. Entonces, pois vendía estes produtos con 90 anos. Sabemos aí con que esa postura, así tan, sabedes, colocado para a foto, non? E rodeado sempre de xente. E, bueno, aquí está na casa de, a última foto xa del, está na súa casa, diante da súa casa de Corcubión. Aquí tiña unha exposición de fotos e dos seus aparatos de fotografía, e en Muxía outra que tamén conservou a casa dos pais e ten ali un pequeno museo. Bueno, vamos, non sei como vimos de tempo. Vamos aquí, alguén. Vale, pois imos ben. Bueno, pois imos a ver unha pequena representación da obra destes dous fotógrafos. Encanto Contido son obras bastante paralelas, porque viven os momentos casi igual, e ao mesmo tempo tiñan unha visión da fotografía, bueno, relativamente parecida, que era... Entonces, aí vemos á esquerda unha foto de Vidal, do Muiño de Vento de Laxe, e á dereita unha de Camaño, arranxando as farolas daquela que eran de acetileno. Ainda non había luz eléctrica en Muxía, non? Un tema que teñen os dous, bueno, hai varios temas que teñen en común. Imos agrupar un pouco as fotos según a temática. Por exemplo, unha das temáticas que practican era, xa dicíamos, era sacar panorámicas das vilas cercanas ao seu radio. Eles eran, tiñan boa relación, pero tiñan o territorio moi ben dividido. É dicir, Camaño sacaba fotos desde Fisterra ata Camariñas e Vidal de Camariñas a Malpica. É dicir, o territorio moi ben separado. Cada un
era o protagonista e o fotógrafo daquela zona. Aquí vemos a Malpica dos anos 30, cando empezaban en unha vila que está nunha situación difícil, con un mar tamén peligroso, e estaban facendo as primeiras obras do porto. Esta foto de Laxe dos anos 50, tamén de Vidal, a outra tamén era de Vidal, vese os núcleos aínda sin transformar urbanísticamente, virán a partir dos 60, cando ven a destrucción urbanística a partir dos 60, 70. Ou este, por exemplo, cando estaba en Corme, do ano Corme Nevado, do ano 56, 1956, que el estaba xa instalado ali en pleno traballo, non? Unha fotografía difícil de sacar hoxe, co cambio climático que temos, hoxe é difícil que haxa unha nevada desta categoría en un porto de mar. Pero no ano 56, pois aquí a vemos, non? Corme tamén un pobo con actividade, xa dicíamos, económica grande, pero con un urbanismo moi uniforme, que veremos despois tamén. E aquí, xa Camaño e Muxía, ten mala resolución esta foto, pero bueno, para que vexamos como era naquel momento, era toda unha praia, antes de facer o que era o malecón, e despois o paseo máis tarde, o paseo marítimo, esta gran, que facía aí unha duna, e ao fondo, ali resguardada do Monte Corpiño, estaba a vila de Muxía, non? Ou esta, se digo, iban quitando panorámicas de todas as vilas que había, esta de Camariñas, sacada desde cerca onde está o castelo, e vemos ao fondo, vedes alá, un edificio circular, que era o muiño de vento, tamén que había nas vilas estas de Porto de Mar, e tamén unha Camariñas que se conservaba moi ben e que tiña un espacio estupendo para despois facer o que era a parte nova, que non se aproveitou, senón que se destruiu todo o que era a parte histórica. Ou esta tamén de Fisterra, desde a caída do Monte Facho, cerca de, collendo en primeiro plano a igrexa de Santa María das Areas. Ahora, outro contido, outro bloque, que sería a fotografía xa da xente, a fotografía da sociedade. Entonces, aparecen, claro, estamos na época, estamos aquí nos anos, na posguerra, nos anos 40, nos anos 50, estas familias cargadas de fillos que vemos, moi típicas, hai moitas fotos, tanto Vidal como Camaño teñen este tipo de fotos, colocaban, mirade como está, o fotógrafo era realmente o que marcaba toda a postura da foto, non? A escenografía da foto. E vemos aí como aparecen sempre así en escaleira de menor a maior e os pequenos no colo dos pais. Esta tamén da época, co traxe falanxista, presumindo naquele momento que dábelle certa categoría na xente, vemos aquí xente do medio rural, sobre todo mulleres aquí. Ou tamén estas fotos das aldeas. En algúns casos poñían ou unha colcha de telón ou algo, pero outras veces aproveitaban un elemento que había, por exemplo, un cabás, un hórreo, ou tamén, neste caso, unha cabana que facía de fondo, non? E aí colocada, aquí vese moi ben esa foto que é de rostros moi firmes, moi eráticos, moi ríxidos, con esa mirada de frente, é sinal de que ao mellor era das poucas as veces que sacaban a fotografía. Para eles a cámara era algo extraordinario, que impresionaba. E, por lo tanto, pois víanse así esa maneira de presentarse diante dunha cámara, non? E esa seriedade, a roupa tamén hai que fixarse nas aldeas, fundamentalmente o oscuro, o loito, e antes, agora non está aquí Víctor, pero antes sacou Víctor unha de Viéitez, e víase como sacaban elementos da casa para acompañar a fotografía. E aquí, se anterior aparecía cunha radio,
que era un elemento, claro, a destacar naquele momento, pois aquí aparece cunha mesiña de noite e unha planta nunha lata destas de pimentón, non? É dicir, unha foto curiosa, non? Pero diante daquelas fotos que víamos do medio rural aparecen as fotos da vila, as fotos da sociedade un pouquiño xa máis refinada, máis culta, e vemos aquí como estas mozas, fixádevos nas cores dos traxes, moito máis alegres, fixádevos na postura, moito máis desenfadada, natural, con risas, coa sonrisa na boca, e como é outra visión completamente distinta, porque estaban máis afeitas a presentarse diante dunha cámara, non lle resultaba xa esa impresión, non lle daba esa impresión como lle daba a unha persona da aldea. Aí vemos, fixádevos tamén na gamela que tiña Vidal na praia para sacar fotos e aparecía o seu nome facendo publicidade nesta gamela, non? Ou tamén outra foto moi típica do franquismo, que era os curas. Sabedes que para estudiar había que ir ao seminario porque era o máis económico e, sobre todo, do medio rural, os seminarios estaban abarrotados de xente. E entonces porque había moita demanda de curas, que había un ou dous en cada parroquia, e ademais as familias presumían de ter un fillo cura, pois sabía que era unha protección e unha maneira de ter ingresos asegurada, non? E así se ven moitas fotos de grupos de curas que se xuntaban nunha parroquia, ou neste caso, a mellor, para celebrar cando se facían curas, non? Hai moitas fotos despois da vida social, sobre todo do que é de casamentos, non? Pero son moi iguales, e, por lo tanto, non teñen, é dicir, con poñer un ou dúas, pois chegan, porque son moi... Esta é representativa, esta de Vidal, e vemos como a roupa, sobre todo, fixándonos a moda que marcaban dos anos 70, debe ser a foto, non? E un elemento que se utilizaba para facer fotos ao lado eran os coches, sobre todo, pero un pouco máis incluso anterior, nos anos 40, presumir dun coche, ou aínda que non fora teu, pero sacar, era un elemento que che daba, digamos, valor, non? Ou que podías presumir, non? E outra foto moi típica que era das primeiras comunións, para que nos vexamos como estaban poboadas as parroquias do medio rural. Esta é unha parroquia rural de Lax ou de Cabana, Canduas, e fixádevos a cantidad de xente, de rapaces, para facer cada ano unha primeira comunión. De que había, de rapaces e rapazas. Tamén outra da sociedade era típico, sobre todo nas familias que tiñan, pois un certo poder adquisitivo, facer unha foto de familia. Aquí vemos, esta é unha foto de Camaño, dunha familia da pequena burguesía en Muxiá, que eran os Balboa, os maiores exportadores de encaixe, e vemos aí a familia, pois moi ben, como está moi ben estruturada a foto. O señor, que era xa viúdo, maior, Manuel Balboa, que fora eso, xa digo, o maior empresario de Puntilla da Costa da Morte, aí no centro, acompañado dos netos sentados, despois os fillos e as noras e os xenros atrás, non? Moi ben estruturada esta foto. Ou tamén as fotos dos avós. Era típico que xa, claro, a fotografía chegou, para moita xente chegou tarde, e colleunos na última etapa da súa vida. Entonces, queríase ter, non sei se, pois eu tamén teño esas fotografías dos meus avós, tanto maternos como paternos, deste tipo de fotos, non? Que aparecen aí os dous, xa de maiores, para ter un recordo dos avós, non? Desta xeración que estaba no seu último paso, non? Ou tamén, non sei se vistedes en outros fotógrafos, pero en estes dous teñen era tamén típico sacar fotos de xente que falecía, de mortos. Unha podía ser por dous motivos. Unha era porque era a única foto que había, deixar un recordo del ou dela, e outro era tamén para
mandarlle a familiares un documento da morte dese familiar, do pai, ou de quen for, ou da nai, e ao mesmo tempo a dignidade con que se facía, se despedía a persoa. E tamén de acontecementos importantes. Camaño estaba sempre, e, bueno, Vidal tamén lle pasaba, pero sobre todo Camaño, moi pendiente de calquera acontecemento que sucedera na zona. E ibanlle a facer a foto, ás veces chamaba, para facer a foto. Aquí vemos inaugurando o motel de Corcubión no ano 64, xa está fraga aí co do turismo, e as autoridades. Ou tamén as fotos tamén da infancia e da escola, eran tamén moi típicos. Unha foto que vemos aí moi ben tamén centrada, o mestre no centro, quer dizer, do vestido para a ocasión, os alumnos tamén moi preparados, tamén vedes estruturado en 3 líneas, os que están sentados, arrodillados, aseonllados no medio, e despois de pé os de atrás. Sacábanse estas fotos ou ben diante da escola, ou ao lado onde era o edificio, ou senón, un día que se salía fora, neste caso, en Corme, nunha furna do Osmo, dunha praia que hai ali ao lado de Corme, e que salieron afora a sacar a foto, Pero frente a esta foto, tamén a esta, que diante dunha escola, e fixádevos o mestre en bicicleta. Isto non era normal. Era un mestre republicano, posiblemente máis innovador nas técnicas e outra visión tamén que tiña de romper un pouco con esa estrutura ríxida que era a que víamos no anterior. Este mestre, que era un mestre, eu descubrino por un conocín o vivo fillo, e Kiko Cruz, que era de Corme, e coñecín porque ele identificou o seu pai aí nesa foto, e entonces fixen un traballo sobre este mestre republicano. Fui despois represaliado e deixaron incorporar ao final da súa vida profesional, estuvo no colexio de Cabana de Bergantiño. E ves como el era dunha maneira desenfadada, saca esta foto nunha bicicleta. Era unha persona moi activa, moi participativa, tamén con inquedanzas e seguramente con bo profesional. E xa a foto de nenos, vemos aquí esta foto tamén curiosa, diante coa vaca, que hoxe, ao mellor, cunha mascota sería con un can ou con un gato, pero con a vaca é difícil de sacar esta foto, Pero como os animais estaban integrados na vida do mundo rural, que formaban parte prácticamente da familia. Ou esta, que vedes aí no medio dos animais, pero hai unha curiosidade, non están con roupa de traballo, é un día de festa vestido, porque para a foto vestíase en domingado para a ocasión, e vemos aí todos con roupa vestida de domingo ou de festa, e todo no medio dos animais. Ou esta foto tamén curiosa, supoñemos que é unha boa, que está con neno nunha tina que non cabe, nunha tina destas de madeira, que non cabe, posiblemente, non sei se era onde o bañaban, porque aí apenas cabe dentro. Pero, é unha foto a mí sempre me chamou moita atención, así moi entrañable, Esta foto tamén típica do medio rural, de que os nenos iban cos animais, a cuidar os animais, porque para deixar xente maior poder estar traballando e deixar libre. Por lo tanto, ocupaban este traballo de chamar os animais ou ir con eles os rapaces. Ou esta foto, tamén estamos falando de fotos xa de profesións. Por exemplo, nas minas de Caolín de Laxe, que foron unhas minas importantes durante desde os anos 20 hasta os anos finais dos 70, e vemos aí, non todos son traballadores da mina, que sabemos que hai xente que se incorporou á foto, Canteiros, que iban traballar polas aldeas ou polas vilas, aquí en Muxía, facendo, a cantería para os nichos ao lado da igrexa, ou, por exemplo, das palilleiras que salían, era moi típico tamén no verán, salir afora, palillar nas rúas, e para conversar e tomar o sol,
de noite sabedes que estaban, sobre todo no inverno, nas escolas que lle chamaban ou nas palilladas, e todas xuntas para repartir o gasto da luz, e ao mesmo tempo tamén eran locales que despois, o fin de semana, se facía tamén festa, non? E diversión. Ou, por exemplo, aquí, descargando peixe no Porto de Corme, unha foto de Vidal, pois como as mulleres tamén facían estes traballos. E esta foto do sacadoiro de Congro de Muxía, supoño que iríades falar deste sistema de curado ao aire libre. 5, vale. Pois vemos aí a familia con a máis os traballadores con estas, era unha Camaño gustaballe moito sacar fotos dos congrios, dos sacadeiros de congrio, porque é moi fotoxénico este sistema que ten de curado, non? Son unhas formas que chama moito a atención. Aquí percebeiros que viñan de Mariscar, de Touriñán ou da Puitra en Muxía, cargados de percebe que tiña moi pouco valor, e entonces, pois ao mellor dabanlle moi poucos cartos, sabedes que era un marisco que tiña moi pouco precio, non? Era comida según daquela de pobres. Pero tamén se aproveitaban cando había algún accidente, algún acontecemento, ás veces mandábanlle a Vidal mandarlle facer esta reportaxe deste barco do Nil. Era un barco que naufragou en Arou, trouxo moita, cargado de mercancía moi variada, e que esa mercancía que salía despois de varar, pois iban a recollendo, e moita xente, hoy día non sei se oístes falar, por exemplo, dunha anécdota de que a xente, collía uns botes pensando que eran pintura, e resulta que eran leite condensada, pintaron as portas e despois encheronse de moscas as portas, non? Pois foi neste barco precisamente onde sucedeu esta anécdota. Despois, esta comparsa que se facía o ano seguinte falando collendo o motivo do barco, do fundimento deste barco, porque fora un barco que non morrera ninguén, pero que enchera as casas de produtos de champán, probaran por primeira vez o champán, de telas e todo eso, non? E fixaranse unhas coplas. Camaño acordábase, a min están recollidas no libro varias coplas, casi todas as coplas do Entroido, que tiña unha memoria brillante este home. Ou, por exemplo, as festas patronais, aquí que cos cabezudos ou os xigantes, en Laxe, non? Esta de Vidal, ou as romerías, eran moi típicas, as romerías que iban, os fotógrafos iban sobre todo ás festas porque sabían que era unha oportunidade para sacar fotos, a xente iba en disposición xa primeiro vestido, e despois estaba en familia, estaba con amigos, e era o momento ideal por eso recorrían as romerías e as festas, non? Esta romería, ou esta procesión, perdón, do mar, das festas do mar de Malpica tamén, é de Vidal, esta foto, ou o fútbol, que tamén foi un fenómeno que empezaba a final dos anos 20, despois nos 30 e tal, como aficionados, como partidos amigables e tal, pero cando empezou a Liga da Costa, que tuvo unha repercusión enorme de público e de interese, pois os fotógrafos tamén aproveitaban para ir aos campos e sacar a foto. Aquí sácase a foto cando se inaugura esa liga no ano 64, en 1964, en Ponteceso, inaugurase tamén o campo, e os equipos son o Ponteceso a máis oponiente de Carballo. Ou esta foto tamén do equipo de Muxía, que ten este do 66, tamén xa estaban na Liga, e ten un entrenador que foi unha figura moi conocida, Eduardo Toba, que chegou a ser seleccionador nacional, e como era de Muxía, pois entrenaba tamén o equipo local, non? E con isto, pois, rematamos.